Será por abellas, pensarán algúns en Galicia, aínda que a produción tense resentido nos últimos anos por diversos factores. Esta noite acompáñanos no plató de informativos de V Televisión Damián Copena, ele é profesor de Economía Aplicada da Universidade de Vigo. Moi boas, Damián. Boas tardes. E un especialista no patrimonio apícola cereiro de Galicia, é dicir, unha fonte de riqueza que máis quizáis vencella a xente as colmeas e a produción de mel, pero hai que dicir que a cera tamén é produto desa polinización das abellas tan indispensable para a vida en xeral, un produto que tivo a súa época dourada, pero que hoxe en día quedou reducida prácticamente a uns cantos elementos testimoniais. Contanos, Damián, antes de nada, a que século se remonta a produción cereira en Galicia? Bueno, unha puntualización, son investigador da Universidade de Vigo, non son profesor. Investigador, perfecto. A apicultura, que foi unha actividade moi relevante en Galicia, no Cadastro do Senado nos fala de que había no territorio galego 366.000 colmeas, que é o triple das que hai hoxe en día. A apicultura neses séculos XVIII, nese século XIX, está moi vinculada coa produción cereira. Era o principal elemento de produción das colmenas e era un pouco o interese que tiñan os apicultores para ter esas colmeas nas súas localizacións. O sea, que daquela non era tanto o mel o produto protagonista das abellas, sino a cera. Cales podían ser os principais clientes? Onde se movían os mercados da cera naquel entón? Si, a apicultura estaba moi vinculada coa economía de subsistencia que tiñamos na sociedade tradicional rural galega. Entón, había moi pouquiñas colmenas para cada persona, cada vivenda, cada edificación. Esas personas, despois de sacar o mel, de retirar a facer a castra, con eses restos das colmenas, con esas favos que facían as abellas, a súa casiña, os almacenaban e os vendían aos cereiros. Os cereiros ou borreiros, como echaban na zona de Terra de Montes, eran personas que se dedicaban a percorrer lugares de Galicia cun macho, cunha mula ou cun cabalo, para ir apañando todos eses restos das colmenas e leválos ao seu lugar de produción. Os lugares máis importantes en Galicia están vinculados con Terra de Montes, a zona de Forcarei, a zona de Cerdedo e tamén coa zona de Covelo, a zona da Paradanta, na provincia de Pontevedra. E esa zona que sinalas tamén se corresponde hoxe coas zonas de maior producción ou de maior número de colmeas en Galicia, hoxe por hoxe? Non. Realmente as zonas de Ourense, algunhas zonas de Lugo, vinculadas sobre todo coas serras, coas montañas, son as zonas que teñen máis número de colmenas actualmente. Sin embargo, eses lugares, debido a esa potencia, a esa forza que tiña esa actividade económica en Covelo, en Forcarei, etc., sí que conservan elementos patrimoniais específicos vinculados con esa actividade profesional, esa actividade de oficio. Elementos patrimoniais, cando te refires a iso, Damián, refíreste a colmeas arquitectónicamente especiais ou a que tipo de infraestructura, para que nos fagamos unha idea? A elementos patrimoniais, infraestructuras específicas, pensadas, deseñadas, construídas e feitas para poder traballar no proceso da cera, é dicir, para poder conseguir bloques de cera brutos, bloques de cera amarela e incluso para conseguir pasar desa cera amarela a unha cera blanca, un proceso de blanqueo, é dicir, hai elementos vinculados co prensado, o prensado das colmenas para conseguir bloques de cera e hai elementos vinculados co blanqueo. Elementos que hoxe en día, supoño, xa non se utilizan de xeito profesional, senón que quedaron, supoño que, aparcados a nivel de museo ou de exposición. Claro, sí, pero é relevante dicir que en todo o que é o sur de Europa apenas existen vestixios desta actividade económica. En Galicia temos, probablemente, se pode afirmar, a maior concentración e a maior calidade de elementos patrimoniais vinculados co oficio do cereiro. Evidentemente, perderon a súa actividade, a súa operatividade nestas últimas 50, 60, 70 anos, sobre todo a partir da entrada da parafina a gran escala despois da Guerra Civil, pero en algún sitio estánse conservando, incluso estánse restaurando e pondo en funcionamento para explicar como era ese proceso e para que a xente poida visitalo e coñecelo, claro. A nivel de produto manufacturado, xa feito, pensamos en velas, que supoño que sería o produto, que máis se faría coa cera. Non sei se hai outro tipo de produtos que tamén sairán das mans dos cereiros menos coñecidos, quizáis. Os máis coñecidos son as velas, as candeas e os esvotos, as figuriñas que hai nas romerías, para as ofrendas, etc. Pero moitas veces é descoñecido que a cera en si mesma, os bloques de cera, tiñan moita actividade comercial, por exemplo, vinculado coa industria do calzado. Os baños
dos calzados, os baños dos cordóns, porque conservan moi ben e permiten tamén control de, por exemplo, de humidade para a chuvia. Logo a cera se usa moito para cremas, para limpeza, para actividades na casa, e agora, nos últimos anos, está moi vinculada con cremas que moitas persoas usamos no día a día, cremas faciais, cremas corporais. Porque tema cosmética en xeral. Claro, na cosmética, porque a cera que producen as abellas é un produto natural, non é un produto inventado químicamente, pois, digamos, ten menos problemas de alerxias que outra serie de produtos que se estaban usando tradicionalmente na cosmética. Entón, ten moitas utilidades, pero, bueno, as principais tradicionais históricas pois son a das velas e a dos esvotos. E dicías, naquela época tamén se utilizaba a cera como moneda de cambio. Claro. Sí, a cera tiña un valor de cambio. A cera era un elemento que podía usarse pois para mercar ou para intercambiar con outro tipo de manufacturas ou de elementos, non? Incluso os cereiros, que era xente moi avispada, moi intelixente, pois tiñan coñecementos de outros oficios e facían, pois, por exemplo, castra da mel, quitar o mel, facían de capadores, e o medio de pago pois eran eses restos das colmenas que tiñan os apicultores nas casas e que lle daban o cereiro para que pagar ese tipo de actividades que facían de intercambio. Igual que outros oficios tradicionais están prácticamente desaparecidos de Galicia, o do cereiro pois está extinto hoxe en día. Contanos, aunque xa avanzaches antes esa palabra parafina, que marcou un antes e un despois na historia dos cereiros. Cando comeza ese declive? Sí, bueno, a parafina empeza a entrar a partir do século XX e a gran escala, pois, eso, a partir sobre todo da Guerra Civil, cando se empeza a volver a ver comercio, pois, dende Portugal ou dende outros lugares, pois, entran grandes cantidades de parafina. Parafina que vai facendo pois, que eses lagares de cera que usaban os cereiros, esas eiras da cera ou eses curadoiros da cera perdesen o seu significado e a súa operatividade. Por eso foron pouco a pouco esmorecendo e desaparecendo, e o incrible, o máis sorprendente, é que despois de tanto tempo pois, todavía podamos atopar restos como eses, en ocasións incluso nun estado bastante bo de conservación. Claro, porque dicimos que igualmente, igual que parte do patrimonio a nivel colmeas de Galicia non está nun estado de conservación moi desexable, dis que, sin embargo, o patrimonio cereiro si se conserva moi ben a pesar dos anos transcorridos. Hai algúns elementos, por exemplo, para que a xente se faga unha idea, os lagares da cera, non? Que son os lagares da cera? Os lagares da cera son como os lagares de prensa de viño, que todos coñecemos, dunha viga grande, onde se meten as uvas para prensar, pero son lagares feitos especificamente para cera, para prensar os restos das colmenas. Entonces, teñen unha serie de elementos específicos vinculados coa materia que se vai a prensar. Vai haber unha caldeira de cobre, onde meter eses restos das colmenas e mesturalos con auga. Vai haber un lugar de prensado que está recuberto de esparto para que queden ali as impurezas. Vai haber un sistema de pías, a ras de chan para separar por densidades a cera da auga e das impurezas, e dicir, unha serie de elementos que o fan único. E en Galicia temos lagares de cera moi interesantes, porque son moi grandes. Hai lagares de cera con vigas, con traves de 8 metros, edificacións específicas, solo feitas para esa tarefa. E lagares de cera pois moi interesantes. En Covelo, en Forcarei, en outros lugares temos elementos que a nivel peninsular pois apenas existen. E algún deles, como te dicía antes, como te comentaba, pois está restaurado, está con capacidade de funcionar. E máis, pusose a funcionar fai 2 ou 3 anos, e se recuperou, despois de 60 anos de inactividade, pois, o oficio dos cereiros máis tradicional, o vinculado co prensado, no lugar da paradanta. Supoño que o perfil maioritario da persoa que se dedicaba á cerería era maioritariamente masculino, os homes. Bueno, non te creas, non? No traballo de investigación que estamos facendo Diego máis eu, pois temos atopado casos nos que as mulleres levaban a voz cantante da cerería, algún lagar de cera, por exemplo, localizado en Sober, no Concello de Sober en Lugo, onde tamén as mulleres tiñan moita, digamos, eran as cereiras que tiñan a capacidade, as que traballaban o oficio. Entonces, bueno, non era tampouco un oficio especificamente masculino, había homes e mulleres cereiras. Igual que hoxe, Damián, bueno, están as autoridades intentando reflotar de algún xeito o sector apícola, renovando xeneracionalmente, pois é un colectivo que se adica fundamentalmente xente maior. Podería pasar o mesmo coa cerería ou xa é imposible recuperar o que se perdeu, Damián?
A cerería pode recuperar, a cerería máis tradicional, pero desde un punto de vista económico pode ser dificilmente rendible. Claro. O que sí que é moi importante, porque agora estamos todavía a tempo, é localizar e identificar todos os elementos patrimoniais que existen, facer un inventario, digamos, facer un de inventario todo que hai, e poñelos en valor, porque hai moita xente interesada en vir a visitalos. A xente de outros lugares de Europa non existen estes restos, non existen esas eiras de acera, eses curadoiros que se usaban para blanquear a cera coa acción do sol, coa acción natural, como o clareo da roupa tradicional, pois a cera que producen as abellas é blanca, pero polo polen, pola acción das abellas, convértese en amarelo. Pois esa cera, os cereiros, de forma tradicional, a convertían de amarela a branca, para darlle un valor engadido, e o facían cunhas eiras como as eiras da malla, do trigo, do centeo, pero que eran eiras específicas para o branqueo da cera, eiras o curadoiros da cera, a poñer a curar a cera, que como decían os cereiros e as cereiras, que todavía se conservan en algúns lugares, e iso tamén hai moi poquinhos lugares no mundo onde existan estes elementos patrimoniais. Damián, aquela xente que este interesada en ir ver eses elementos patrimoniais, están expostos ao público xa, algún deles? Pódense ver? Nalgúns museos de Galicia, como pode ser o Liste, no Museo Liste en Vigo hai pezas, tamén en Soutelo de Montes hai pezas interesantes, algunhas rodas, cereiras, as velas tradicionais facíanse, pois, as máis tradicionais facíanse cunha roda circular da que saían unhas alcayatas, unhas mechas, uns pábilos, e o cereiro ia facendo as velas unha por unha, era un proceso moi laborioso. Pero o principal centro de referencia para poder ver o patrimonio cereiro está localizado na parroquia de Paraños, no concello de Covelo. Hai un centro de interpretación da cerería tradicional desenvolvido por unha comunidade de montes veciñas en Mancomún, e nese centro podemos ver todos os elementos, e ao lado temos o lagar da cera, que está restaurado tamén pola propia comunidade de montes, e unha ruta de sendeirismo na que a maiores podemos ver eiras da cera. É dicir, se queremos aprender do patrimonio apícola cereiro tradicional, pois o mellor lugar vai ser o concello de Covelo. O sea, ese é o epicentro, digamos, da riqueza cereira galega. O que é o lugar onde se musealizou e onde se deu, digamos, un contido para que a xente poida coñecelo e para que se divulgue. Hai patrimonio en outros lugares e nós o que pretendemos, aparte de coñecelo, tratar de que se poña en valor e de que a xente poida ir a visitalo. Bueno, pois o galla que sexa así. Bueno, Damián, dicíamos antes, a parafina, o petróleo, veu poñer a cera nun segundo plano, pero tamén, quizáis, a perda de protagonismo da Igrexa, un dos principais clientes, tamén tería algo que ver, que se nos escapou comentar ese asunto, non? Sí que é certo, sí. A cerería mantívose precisamente en algúns momentos históricos pola Igrexa, que exixía un mínimo de cera nas velas que estaban na Igrexa. É moi curioso, a relación das abellas coa Igrexa é algo que ven de moi antigo e algo que permitiu que en algún momento se mantivese a cerería. Tamén é certo que outros sectores, como, por exemplo, do calzado, tamén favoreceu un certo repunte en algún momento histórico. Damián Copena, investigador da Universidade de Vigo, moitísimas gracias por achegarnos este mundo apaixonante tan descoñecido para moitos de nós. Graciñas. Marchamos e venres quedan agora con Antía Díaz e todo o seu equipo. La Outra Vía, non o perdan, nos voltamos o luns ás 9:05. Adeus. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Dicen los expertos que hay 4 tipos de trabajadores. Los que odian lo que hacen, los que cumplen con el trabajo que tienen que hacer, los que aman su trabajo y los que hacen lo que realmente aman. La pregunta que nos vamos a plantear esta noche es si se puede ser feliz en el trabajo y si tenemos a mano las herramientas para conseguir una empresa feliz y, por lo tanto, trabajadores más satisfechos. ¿Cuáles son las claves? Un mejor salario, mejores condiciones, un buen jefe, una mezcla de todo. Esto se lo hemos preguntado a la gente y nos han dejado estas recetas. Yo contento con mi trabajo. Mi estado es feliz. Hay que llevarlo con humor. A ver, contento. Con las condiciones no estoy de acuerdo, desde luego. Estoy muy cabreada. Y las condiciones del trato. Pues nin fu nin fa. Hoy en día lo que es ser feliz está muy difícil. Esta semana se celebró en Galicia un congreso precisamente sobre felicidad en el trabajo. Los gurús de las empresas felices insisten en que un empleado satisfecho
significa una empresa más rentable y esas, explican, son las claves con las que se debe acceder a motivar más a los trabajadores. Y todavía muchos empresarios, y a veces les llamo empresaurios, pues creen que orientarse a las personas es renunciar a parte de los beneficios. Orientarse a las personas es la estrategia más adecuada para conseguir aumentar los beneficios y que además esto sea sostenible, ¿no? Felices eran los finales de los cuentos que nos contaban de pequeños. Felices o al menos siempre con una boda y comiendo perdices. Pero ahora que los niños están de vuelta de todo, cabría preguntarse si hay que cambiarle el final al cuento. Que un príncipe e unha princesa que se coñecen, ellas se casan, se enamoran, non ten sentido ningún. Tamén que teñen as princesas ten que ser perfectas. Son así. Sempre son guapas, son delgadas, son listas. Non conozco a ninguén que non teña defectos. O príncipe normalmente a salva e ya sin preguntarle como se chama, a besa. Se casan e son felices. Iniciativas como esta es un vídeo que se ha grabado en Pontevedra con alumnos de cuarto de primaria, ha recibido miles de visitas. También tenemos editoriales que apuestan por cuentos infantiles sin tópicos ni finales felices y que demuestran que efectivamente se puede o más bien se debe cambiar el cuento. Bueno, pues hoy va de princesas también la cosa y de más historias que nos trae Iago García. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Pues sí, ¿qué tal? Buenas noches. Hablabas de cómo ser feliz en el trabajo, ¿no? Pues para ser feliz en el trabajo lo primero que hay que hacer es tenerlo, desde luego. Y es que en un país como el nuestro, con una tasa de paro del 23%, pues siempre es una buena noticia que se cree un empleo. Requisitos para el puesto: ser mujer, declarar no sé, no me acuerdo de lo que firmo, eso lo lleva mi marido, y llevarte cruda la pasta de una institución fantasma. Interesadas, con sangre azul, eso sí, pueden enviar su currículum a duquesadepalma@casareal.es. Esta noche nos detendremos en la revocación del título de duquesa a la infanta Cristina y además nuestro equipo de guionistas, encabezado por Mario Vargas Llosa, que entre cita y cita con la Preisler nos ha dedicado unas líneas, trae una nueva guerra de sexos, la amistad. ¿Qué hacemos hombres y mujeres con nuestras amistades? Criticar a las amigas no. A las que a lo mejor no son tan amigas. Podría ser. Podría ser. ¿Y los hombres cómo somos entre nosotros, así el grupo de colegotes? Tal vez con menos sentimiento que las chicas. También depende con qué amigas a veces te juntes o qué grupo, o depende del momento del día también. No es lo mismo quedar a las 12 que a las 14:30. No, no es lo mismo. Bueno, pues así arrancamos este LV71. Esos 5 caracteres, además, son los que pueden utilizar para decirnos lo que quieran en Twitter. Y tuitear a través de Twitter con ese LV71 todo lo que nos quieran contar a lo largo de esta noche, que empieza ya después de una pequeña pausa aquí en La Otra Vía.